estará. Outro gran aplauso, non pares de aplaudir, por suposto, a orquesta Superstar, que non nos olvidaba, Superstar, o técnico de sonido, que están por aquí, así que outro gran aplauso para eles. E aplaudir aí, que ainda moito máis forte, porque o aplauso máis forte e máis tarde da noite, sin duda, é para vos, para o público, porque sen o vosso apoio, sen os vosos aplausos, isto non se fai. Así que, moitísimas gracias, e da mellor forma que vos vou agradecer todo ese cariño, é a mellor forma que vos podo facer, cantando!